As fragas do Eume forman un dos bosques atlánticos de ribeira mellor conservados de Europa. Con máis de 9.000 hectáreas e menos de 500 habitantes, é un espazo case virxe onde a natureza mantén o seu equilibrio. Hoxe acompañaremos a familia Ratoqueixo na súa excursión a este espazo natural, onde descubrirán e nos irán amosando a beleza, a historia e a vida que agocha este bosque único. Hoxe imos coñecer o Parque Natural de Fragas do Eume. Queremos que coñezades o seu valor natural, cultural e social. Hoxe imos ver un parque natural. Que iso, papá? Sí, que? É un lugar cheo de árbores e animais. Imos, seguídeme. Este bosque é un dos mellores exemplos de fraga atlántica que quedan en Galicia. As pontes colgantes, como as de Cal Grande e Fornelos, permiten cruzar o río Eume e ofrecen unhas das vistas máis impresionantes do parque. Desde aquí podes observar o canón que o río leva escavando durante séculos. O mosteiro de Monfero é un dos lugares máis importantes das Fragas, recoñecido pola súa fachada con patróns de cadros. Representa a longa historia dos monxes que viviron aquí durante séculos. As Fragas do Eume é un bosque moi verde e cheo de vida, onde a humidade constante fai que a vexetación medre con forza. As fervenzas caen entre as rochas, creando un son continuo e refrescante, mentres o río avanza entre árbores altas e sombras profundas. Fentos, musgos e ervas húmidas cobren o chan, completando unha paisaxe natural que transmite calma e movimento ao mesmo tempo. O mosteiro de Caaveiro, con máis de 1000 anos de historia, está situado nunha posición estratéxica sobre o val. A súa función era ofrecer acollida aos viaxeiros e controlar o territorio. Nas Fragas do Eume, os paxaros son a voz do bosque. Entre as follas escoitanse paporrubios, ferreiriños ou o pimpín. No silencio da fraga, cada canto lembra que este é un dos últimos refuxios, onde a natureza fala en liberdade. Estes lugares lembran a relación que houbo entre os monxes e a natureza. Sí, un legado impresionante. Mamá, que fermoso! Imos ver máis. Canto lixo! Debemos manter limpo o parque entre todos. Isto non se pode facer. Para coidar o parque hai que bañarse nas zonas permitidas. Aquí podemos? Sí, aquí podedes. Non se deben arrincar plantas. Hai que respectar os sendeiros e manter o silencio. Se todos respetamos estas normas, o parque seguirá sendo un tesouro. Imos coidar das fragas rapaces. Que lugar tan especial! Recordar, ratiños, que en coida o parque coida tamén a nosa historia, a nosa casa e a vida que nos sostén. Coidemos as fragas do Eume. A familia Ratoqueixo despídese coa certeza de que as Fragas do Eume son un tesouro ambiental, cultural e social. Un lugar único que garda a memoria de quen o habita e sostén a vida que o rodea e que debemos protexer con agarimo para as xeracións que veñen.